Ola de novo, neste vídeo imos a ver como subir un podcast a canle de podcast que creamos en iVoox.com. Si non tedes aínda a canle creada e confirmado co email, pois mirade o vídeo anterior onde explicamos como crear e como confirmar e como activar a conta. Aquí xa vedes que, bueno, aparece aquí a que creei eu, que é Redespora, e aquí está o botón na pantalla superior dereita, aquí nesta esquina, que pon subir. Bueno, pois aí é onde temos que ir para subir o noso podcast. Pulsamos aí e xa nos dice que seleccionemos un ficheiro. Podemos arrastrar para aquí ou darlle a seleccionar. Vou buscar por aquí no escritorio, teño un podcast exemplo MP3, vou dar a abrir. E, bueno, dependendo do tamaño e da nosa conexión a internet, subirá máis rápido ou máis lento, non suele tardar moito. Imos agora co tema dos datos. Aquí en iVoox hai unha serie de datos que é un pouco engorroso, pero sabedes que son obligatorios e hai que cubrir sempre. O máis engorroso da descripción, porque non acepta unha descripción corta. Entonces, bueno, pois título, podcast de exemplo, neste caso. Eu creo que por aquí xa máis ou menos o acepta. Damos a categoría, pois en hijos e educación, por exemplo. Etiquetas, pois é importante tamén poñer as etiquetas, pero bueno, como poñer unha chega. O género que sería podcast, o idioma, neste caso galego. Si temos unha imaxe asociada a este podcast, pois subímola aí. E despois, mirade, moi importante é isto que aparece aquí, cando nos dice crear novo programa. Bueno, iVoox, nesta ocasión, a primeira vez que fas a subida dun programa é a única que che vai a dar esta dirección, que é a dirección da canle de podcast. Entonces, apuntádea, porque despois ten unhas direccións moi largas e isto, por desgracia, non se sabe por qué, un erro que espero que melloren, pois non se volve a ver. E sabedes que esta é unha dirección moi curtiña que é máis doada de lembrar. Bueno, nome do programa, neste caso nos poñeríamos Radio na Biblio, que é o noso proxecto, pois 2017-2018. Esta descripción e tanto isto do programa só hai que facelo a primeira vez. Creamos este programa a primeira vez e despois, pois, categoría, educación, etiquetas, radio na Biblio, por exemplo, idioma galego. Bueno, pois isto, solo a primeira vez que facemos isto, temos que cubrir estos datos. Que temos unha rede social asociada, como Facebook ou Twitter, pois marcaríamos aquí si queremos que a vez que se publica aí, se publique na nosa rede social. E por último, acepto os términos e escribo aquí o código CAPTCHA que me saca por seguridade. Doulle a enviar audio e dinos, tu audio se está creando satisfactoriamente. Se está procesando e estará disponible en unos minutos. Puedes ver su evolución desde tu zona privada. Vamos á zona privada e aquí vemos, este é o noso único audio que pon podcast de exemplo procesando. Vamos a esperar un intre. Pasados uns minutos, pasaron uns 6 minutos ou así, o audio xa aparece visible e como vedes tamén a canle e o programa de radio. O programa este é onde se van ir albergando os audios. Despois, pois podemos editalo se quixéramos, tamén podemos editar a canle ou o programa e tamén podemos ir a velo ou eliminalo. Pois vamos a pulsar aquí, ou no ollo, e imos directamente ao podcast. Se damos a reproducir, escoítase, vais a reproducindo aí. E temos aquí a opción de compartir. Se damos a compartir, pois podemos con esta dirección para poñerla en redes sociais ou ben aquí onde pon o reproductor, que sería copiando este código e pegando na nosa página web aparecería este reproductor que tamén podemos cambiar de cor según teñamos a nosa página web. Bueno, así sería a forma de subir. Aparte, agora, se subimos outro programa, pois o que sucedería
que aquí, bueno, estarían os dos datos, aquí xa vedes que aparece engadir a programa existente, porque a primeira vez non hai programa. E o que vos decía antes, xa non nos aparece por aquí a dirección da canle de podcast. Tamén poderíamos crear un novo programa. Pois imaginade, creamos o curso seguinte, 2018-2019, pois creamos aquí un novo programa, se é do proxecto Radio na Biblia, Radio na Biblia, ou xa como lle chamemos nós, donde vamos a albergar os podcasts. Ata logo!